Unións Agrarias alerta do elevado número de afectados pola enfermidade hemorráxica epizootica que en primeira instancia teñen quedado fora das axudas da Xunta para compensar os danos provocados por esta doenza. A organización fai un chamamento para que a Administración Autonómica se faga cargo dunha situación derivada en moitos casos da falla de información á hora de realizar as solicitudes e ponse a disposición dos afectados para axudarlles a tramitar os recursos que lles permitan acceder a esas axudas. Son moitos os gandeiros e gandeiras que, a pesar de ter lidiado nos últimos meses cos casos desta enfermidade nas súas explotacións, non aparecen no listado de beneficiarios de subvencións que ven de publicar o DOGA. Desde o sindicato din que esta situación prodúcese debido ás informacións contraditorias e á confusión que nun primeiro momento se produciu en relación aos requisitos e trámites a cumprimentar para beneficiarse das achegas. Así as cousas, Unións Agrarias realiza unha chamada de alerta para que a situación non lle pase desapercibida á Xunta de Galicia. Consideran imprescindible que realicen unha revisión exhaustiva dos beneficiarios.